O alcalde de Pontevedra presidiu o seu comité de seguimento da COVID-19 co obxectivo de estudar as repercusións que terán as restricións anunciadas pola Xunta de Galicia. Tras esta reunión, Lores criticou a falta de lealdade que está a demostrar o Sergas co Concello ao non dar unha información directa e detallada sobre a evolución da pandemia no municipio. A información oficial é non hai brotes en Pontevedra. Esa era a información oficial que trasladaba a Consellería. De repente, de non haber brotes, hai transmisión comunitaria. Dun día para outro. Dixi, bueno, pues, a mí me parece que, vamos a decirlo con palabras que non se tome, pero eu creo que non hai unha lealdade a respeito entre os Sergas ou a Xunta de Galicia e a administración local. Non está habendo esa confianza necesaria e esa lealdade, non? Lores foi avisado das medidas que ia adoptar a Xunta en Pontevedra pouco antes de que esta noticia se fixera pública. O xerente do complexo hospitalario explicoulle que nos últimos 3 días se tiñan registrados 40 casos na cidade e que a transmisión comunitaria superaba xa o 1,5%. No Concello de Pontevedra tiña aumentado a incidencia de positivos. O dato, digamos, máis concreto foi hubo 40 casos positivos nos 3 últimos días. Foi o único dato oficial que eu recibín a ese respecto da Xunta, o cual eso leva unha crítica encuberta, obviamente, non? Porque nós non recibimos absolutamente ningún dato hasta onte ás 2 da tarde, media hora antes de que se fixera en público a decisión de facer un decreto para incluir a Pontevedra e Ponteceso en medidas máis restrictivas como xa estaban tendo pues, a Coruña, Lugo, Santiago, Ourense e no seu día a Mariña, non? En canto á volta ao cole, o alcalde criticou hoxe a incongruencia que hai entre estas medidas adoptadas onte pola Xunta e o inicio do curso escolar. A min, con todos os respetos, me parece un pouco incongruente con que, ademais, o día que se aumentan as medidas restrictivas, pues salgan 5 ou 6 mil ou 7 mil nenos entre nos colexios, non? E me parece bueno, pues cando menos pues unha certa contradición, non? Miguel Anxo Fernández Lores asegurou que si hai preocupación no Concello ante o incremento de casos activos no municipio, por iso pediu responsabilidade e prudencia á veciñanza. Eu que si quero transmitir prudencia e decir, estamos en unha plena pandemia que se está reactivando e que hai que, as autoridades competentes teñen que tomar as medidas pertinentes, os concellos tamén, pero tamén facer un chamamento a título individual de que se tomen moi en serio todo isto, non? E ese chamamento vai destinado tamén aos empresarios de locales, de hostelería, de turismo e tal, que teñen que facer cumplir a legislación ou se non chamar a autoridade competente para que faga cumplir, etcétera, etcétera, porque ao final todos queremos que esta pandemia pase e de que poidamos vivir con certa normalidade. Ante o rebrote da pandemia neste municipio, o Concello decidiu retomar os servizos do estado de alarma, activando o servizo de atención a persoas maiores e vulnerables, redobrando os esforzos na policía local e continuando co servizo de recollida de liso a doentes.